Bienvenidos a todos, muchísimas gracias por estar con nosotros esta tarde. Primero, los actos de esta Semana de la Arquitectura en la Delegación de Santiago del Colegio de Arquitectos y que, como el año anterior y que como queremos institucionalizar, pues queremos abrir nuestro colegio, nuestra profesión a la sociedad y al resto de los compañeros que, no siendo arquitectos, contribuyen tanto al bien de la arquitectura, hacer una arquitectura para un mundo mejor. Y en ese sentido, pues eso, estamos aquí un poco abriendo los actos de homenaje a nuestro amigo y compañero, aunque no arquitecto, Daniel Hermosilla, y que ha sido galardonado este año con el reconocimiento profesional de arquitectura para un mundo mejor. Y en ese sentido, pues hemos organizado esta jornada de debate, de coloquio, charla sobre el mundo de la prefabricación en la arquitectura, y para ello nos acompañan nuestros compañeros, amigos y antiguos profesores, y Luis, que hará la introducción más adecuada. Muchas gracias, Luis. Muy buenas tardes. Non vou falar prácticamente nada máis do que dice Susana. Benvidos, é unha ledicia, non? Convocarnos a esta entrada para ese reconhecimento a Daniel Hermosilla mañán, non? A través desta charla, igual que foi o ano pasado a introducción de Víctor López Cotelo. E seguramente poucas referencias máis acaídas que a de Enrique Rodríguez e a de Fernando Blanco para falar, non só do tema, non? O deste acercamento a Daniel sobre a arquitectura e a prefabricación, non? Que les dous, sino que o feito de que este Daniel aquí, que se sabe o interlocutor, como falábamos, como estruturar isto, non? Primeiro con unha breve introducción de Fernando, despois sigue seguramente Enrique, e despois pues, unha conversa que será aberta, como decía Fernando. Nada máis e empezamos. Bueno, pois... Pues... Ola, vámoslo facer ao revés, creo que a veces comentábamos simplemente por o que estaba máis ou menos previsto. O sea, primeiro, gracias por habernos chamado na parte que nos toca. Estamos moi agradecidos. Estamos, sobre todo, moi agradecidos porque estamos, o motivo de aquí, ben dado de estar con Daniel Hermosilla, que, como decía Arsenio e outros, é persona, que iso significa moito no mundo de Galicia, é persona e, ademais, é boa persona, non? Ademais, é amigo, ademais, é bo profesional, é un profesional que é tanto arquitecto como enxeñeiro, é empresario, e parece que é bo empresario, e no título da charla de Avanzando a construción do país, é como sintetizar na persona del o que significa avanzar a sociedade co desenrolo tecnolóxico, industrial, cos eivas que se producen ás veces, non? Que xa falaremos aquí a carón de unha serie de imágenes para suxerir. E, ao mesmo tempo, o concepto que queríamos falar, pois, sintetizado na persona de Daniel, é sensible, é curioso, é culto, culto popular, é culto académico. E non se trata de facer unha clase disciplinar de prefabricados moi... ou máis, como se chama, académica. Non se trata de tallar tampouco a laboura de Daniel Hermosilla especificamente, que é sobradamente conhecida, nin tampouco pues, facer unha explicación de tales ou cuales proxectos dele. Porque solamente no mismo momento de que me chamou Ángel e empezamos a mirar os anos que levamos, ¿no? Pero na parte que me toca a min, levamos en contacto con Daniel, é inmenso, gigas de datos, gigas de charlas, conferencias, vídeos, fotos, libros, é tremendo. É dicir, o momento en que tropezamos, bueno, tropecei eu con el, para min é unha cousa que me ampliou moito máis o que os intereses máis ou menos de esa arquitectura
aparentemente tecnolóxica, que ao mellor me gusta a min ou que trato de facelo, non? Para min é unha cousa moi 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 interesante, non? Entón, o que a carón de fotos, sobre todo, carón de fotos, vamos a comentar algo, trataré de comentar algo referido á arquitectura, a tecnoloxía, o territorio, a cultura, con sensibilidade e humanidade, e tamén, sobre todo, a aprendizaxe. Non? Entón, vou pasar aquí. Así. Bueno, esto, esta foto, pues, buscando, pues, encontrámonos, resulta que o que ocurre de que é un gran técnico, un gran comercial, un gran divulgador, ao mesmo tempo é un gran anfitrión. É un anfitrión dos romanos, pois é aquela persona que se acolle no seu seno, no seu traballo, no seu, neste caso, na súa vida, empresa e demais, para difundir e, en calquer momento, se queres, acércate e ves aquí. Acordome deste, pois, falando ahora, recordando con Fernando que isto fai, parece que foi onte, pero foi fai 5 anos, ou unha cousa así. De repente, date unha volta e vamos a dar unha volta hasta ali arriba. Entón, nese mesmo momento, son fotos, non podo facer fotos de bonito da arquitectura, sino do proceso, que é o que nos interesa, ou por menos nos interesa moito máis, e despois falará moito máis tamén isto Fernando. O dominio da tecnoloxía. Ti vas por ali, enséñache, como no salón da casa, pues, os trenes estes de anclaje, explícache por aquí, dixe, por allí se va, estamos mirando, con curiosidade. Calquer persona que teña curiosidade, casi sempre axuda moito ter un bo guía que che indique un bo camiño ou suxira cousas. Entón, aquí está de todo. Pues era un día pola tarde, ves aquí os encofrados, das vigas grandes, das dobles tés, enseñache, pasas por ali, encontras ali a materia prima, esa cousa informe de area e cemento aparentemente fea, parece que é un laboratorio de química, e claro, tens que saber que o HA, bueno, hormigón de 50 ou de 40, que carga unha metría especial, coa densidade especial, ves aquí unhas cousas que non é un espello, sino que é simplemente unha mesa de vibrado e facer paneles, que brilla, pero brilla porque está funcionando constantemente, está en un objeto que podía ser calquer cousa e que sei, de Donald Judd ou demais, unhas chapas. E ves, vas pasando por aí e dices, mira, teño estes resultados, podemoslle decir, como contamos, que patinan as moscas, porque é unha perfección tan inmensa que é como un nivel de tecnoloxía casi de aeronáutico, de avións ou de coches, non? E veste, e acordome, moitas veces, que a mí un formigón non me gusta, sino que me gusta a precisión do ferro, a maneira de facer anclajes. Este home, que veremos despois, sigue evolucionando, porque ten moi boas lecturas, que xa veremos despois, entón é capaz de buscarche anclaxes especiales para atornillar, deixar unhas esperas para poder hormigonar na cabeza do muro, falache dos ferreiros que ali no norte de Lugo, non sale ahora, bueno, recende e demais, entón empezas a ver, entón daste conta de que é tan preciso como o que eu entendía que era a precisión miesiana, ou do ferro, o metal, non? Entón, con esa tecnoloxía, ese conhecimento, hai aplicacións. Xa te digo, non están terminadas, sino deliberadamente. Esta é unhas cousas que, cando vin a foto, pues, resulta que el avanza tanto como os pilares que pon esta nave, que foi unha nave que está cerca da súa outra nave que está en Curtis, que é para leite, para, bueno, unha especie de laboratorio de desgregación da leite, e que se fai facendo o edificio, perdón, leite en pó, ¿no? Leite en pó, e que é capaz de sacarlle todas as proteínas unha por unha a leite. Pois avanza tanto que os pilares crecen tanto que chegan a ter 20 metros, e ondean como unha especie de columna, como unha columna que xa veremos despois a quen se pode referir. Entón, ele vai sempre por diante, está esperando que lle chegue aos demais, os demais, en este caso de Daniel, pero o que é verdadeiramente a prefabricación. Aquí cheguen os forjados que necesitan moito máis traballo, non? Que andan lle ponendo un encofrado, cosas así, que con ele podría ser perfectamente evitable, poder un tipo de lousa, calquera outra peza de unión que non requira tanto esforzo. É capaz de facer pezas grandes, especiales, viarias, pontes normales, pontes raras, é capaz de facer cousas para, en este caso era para o de Inditex,
en medio hai espacios, me parece que isto era en galeras, ou ese sitio que realmente isto parece unha catedral ou unha iglesia, porque realmente é capaz de santificar o prefabricado, non? O prefabricado, pensar antes, o poñer as columnas. Si hai axuda por parte dos arquitectos ou dos proxectistas, os de que presuntamente ideamos a arquitectura, pois el é capaz de facerche, é capaz de poñerche un voladizo así feito con e atornillado como quen atornilla calquer cousa pequeniña. É capaz de facer un juego de dominó e faiche un depósito que o ten cada vez mellor ensaiado. Entendes o que é o tema do anclaxe, que podo poñer a documentales e vídeos que están postos, é capaz de facer un abanico, a medio facer, non? É capaz de aguantar un muro de contención no aire, hasta que de repente se acaba de facer, é capaz de poñerte zapatas prefabricadas, é capaz de facerche un panel que teña toda esta textura, para que ti fagas o artista, se che dé polas curvas, é capaz de facer este rigor ortodoxo de modulación e prefabricado, é capaz de facelo tan ben que eu, hasta que cheguei a Carondel, nunca vin que o cemento brillase. Vía unha cousa tan vulgar como un terrazo, entre comillas, ¿no? A forza de que lle puliran e lle deran as ceras para que brillara máis no interior. É impresionante. A outra cosa é que hai que enseñar a facelo, entre comillas, mal. É capaz de facerche un canal, é capaz de facerche isto que ortodoxamente, solamente, bueno, máis alá dos compañeros ou non, é capaz de pretensar o aceiro, é capaz de facer unha visga mixta que solamente que eu coñeza no meu, bueno, estudios, no que me interesa moito, o señor Renculjas, e acude a Cecil Balmont, o home que é capaz de facer de calquer tipo de estrutura, as vigas recíprocas. Entón, isto ortodoxamente está prohibido. Isto non sale bien en el CIPE, non é lo normal. Entón, é capaz de facerte estas cosas e darte conta de todo o pensamento, o esforzo que hai de poñerle aquí unha molousa para baixo, de poñer aquí para pasar, enganchar. Entón, empezas a ver cousas como que é capaz de unir o diverso. O formigón, pero isto é tremendo, non? Despois vai e ponse, é capaz de, xa te digo, pretensar darlle contra a flecha, o que normalmente eu facía, e creo que se me dá algo ben, aprendido da casa, de ser fillo de empleado de Fenosa, e verá a enxeñería, que o meu pai queria que fuera enxeñero, sabía o que era facer as cousas con contra a flecha, pero outra cousa é facelas normales e darlle, domesticalo tanto contra a flecha como sea precisa para que me aguante e despois quede perfecto. Vemos estas cousas. Desto teño montón a moreas. Vemos como despois en calquer momento me pode pasar isto, perdona que pase así rápido, que está evolucionando a mezcla de madeira máis formigón, e cando me enseñou que xa fai tempo, pois a mín gustame viaxar, e sempre falo na escola dos suizos, de Europa e demais, e digo, coño, pero este tío está ao mesmo tempo que os suizos, e máis adiantado. Entón, ve todo o esforzo aquí, que eu xa me perdo, pero é rasante, non sei que, o anclaje, é capaz de darche solución sempre pensando na facilidade de montaje, na eficacia do documento. E despois, pois sabes, todo isto non fai por ciencia infusa, nin o subcontrata, sino que o que demos de facer de todas formas todos os arquitectos en xeral é aprender. Pois el pretensado das estruturas, te coge unha tesis, abran os libros de prefabricación e teoría práctica e lees aquí, que desto falará despois tamén Fernando, el prefabismo, unha época de los Fernández Ordóñez, donde a arquitectura, perdón, o sistema de prefabricación valía para redimir a sociedade desde o socialismo, pero tamén vale para optimizar os recursos e os costos. Bueno, isto hai no que ler. Isto non é simplemente unha cousa que ponía por aquí. Este outro que non do leído aquí, construcciones de materiales, libros antiquísimos que son completamente descatalogados, pero que ele é capaz de buscar, e que en calquer dando dades aquí aparecenche cousas que é aprender, saber o oficio. Saber o oficio que, desgraciadamente, se vai perdendo no noso mundo da arquitectura, non é? Fijación de caliza machacada na superficie do hormigón fresco. Os medios auxiliares, estas cousiñas de saber que hai andamios non grúas, ou a capacidade de traslado. Isto, acordome, eu comentaba a Fernando,
pois meu pai, que é no momento de haber estudiado, traballado en Fenosa e desarrollar en Galicia, estas cosas que estamos falando dos embalses centrales e demais, acordame que me decía sempre, a min fan más carreteras, porque levar as pezas tan grandes por aquelas carreteriñas que había, iba antes, iba eu con el, no Land Rover que tiñan, entón tiña que anchar tal o cual cunate para que collera o camión que levaba pezas grandes ou pezas moi toneladas. ¿No? Pues todo esto, esto infinito e máis allá, ¿no? Que dice el otro. Empezas a ver cousas da arquitectura moderna ou que é repartición esquemática de cargas. Aparece por medio un libro bello, Oliver House, de Son. Seguimos estas cousiñas de sentido común dos momentos. Isto que era a arquitectura moderna de nestes momentos, ¿no? Son libros traducidos, edificios de viviendas, prefabricación del calestro, isto é Italia, e Angelo Mangiarotti, que despois tamén falaremos, superficies de hormigón. E esta, que é a imaxen de inicio, que ten que ver? Ten que ver con a difusión que hai, que el fai do coñecemento. Este son un cartel dunhas charlas que fixen eu durante unha temporada, subo paros co tema da pandemia, que se chama Conferencias Constructivas. Entón, é isto, pero compartía con este outro, que é outro compañero, Carolo Losada Sato, onde se ve a estrutura como aliada. Medio arriba está Mies, e baixo está Son e John Hancock. Pero esta outra cousa é isto que hai. Para construir o arriba, hai que saber estas técnicas de posta en obra, elevación, construcción, prefabricación, en aquel momento, que estamos falando do 63, de facer un emparrillado de formigón. Isto eran outros compañeros, de arquitectura e land art. Aquí outra vez a docencia, é onde se poñen ejemplos, eu que sei, desde este de Hannes Meyer, outro compañero que podes coñecer, Paco Galiñanes, onde detrás del, oficio e diseño, detrás del, e gustoulle, non escollín eu isto, sino que este rapaz, compañero, exaluno, quería enseñar cousas que van detrás destos, pero que para o normal non se entende. É como a xente que non coñece o seu corpo cando vai ao médico. Que é o que me vendo vendo? Non sei o que teño. Non? Ou, por exemplo, a participación con el, de cando foi, puxéramos unha práctica, sabedes algúns que me sufrichedes na escola, que nas clases de construcción, sempre estudiar unha boa arquitectura, a mellor que vaya tenendo en cada momento, e desenrolala, dibuixala, e entendela, e entender tamén o arquitecto que, pois aquí está Gordon Bushan, non? E pon aquí arquitectura, máis construcción, máis arte, máis diseño, máis eficacia, máis industria, máis tempo, máis arquitectura. Pero claro, aparentemente un forjado pi é unha cosa para garajes ou para cosas así, pero sin embargo aquí o temos, non? É capaz de facerse. Outros competidores, pero tamén ao mesmo tempo outro tipo de prefabricación e destrucción, os de cortizo, os de estapón, e volvemos aquí, e con este de ensamble, pois vamos un día e vemos como se está construindo o edificio, que xa donde vai que está terminado de Inditex, vémoslo vando, vamos pasando, seguimos, e o importante é isto, exalumnos da escola, e rapaces que xa se de clase, que están levando unha obra grande, e todo el concitado por xente como Daniel, que fai país. Non é simplemente ter o dominio para un solo, sino transmitilo. Isto, vémoslo aquí, máis veces, e volvemos. Entón, na charla de outras das veces, que aquí, de aquí saliu unha grabación que difundía él, precisamente, ese documental, que é a charla que él diu, é unha clase especial, magnífica, de tesis sobre toda a arquitectura prefabricada ao longo de solo, podedela ver. Aquí vemos que é importante na prefabricación, utilizar a materia para construir un espacio máis a carón dunha estrutura, aproveitando a industria, unha parte da industria de prefabricación, e a parte non solamente prefabricar, sino que telo que levar. Os coches hai nos que levar a donde se venden. É o uso do tempo. Tempo. ¿No? Volvemos, e claro, un mirando así, dixo, ostras, pero que este tío é igual que isto, ¿no? É a columna sin fin de Brancusi. Pasamos,
mirar que bonito, columnas sin fin, con módulos. E a columna sin fin podía ser calquera dun avó noso, Estes Brancusi, e entonces dice, como pode ser que este aparentemente tosco, áspero, realmente parecía un... Entendedeme a retranca ou a ironía, non? Pues este é un aldeano, coño, como pode ter este arte? Pois pues este arte tan sensual como este beso dunha pedra, que é unha maravilla, pero é capaz de facer finuras destas donde a reflexión que el ten sobre a peana e o equilibrio, o centro de gravedad, fai esta, pero é capaz de facer esta figuración durminte, é capaz de facer esta abstracción. Seguimos con esta abstracción antes de que chegara Anish Kapoor, sí, Anish Kapoor, sí, dixen ben, e as cousas estas dos reflexos e demais xa os tiña el. E volvemos a isto, tazte conta de que está, que pode ser brillante ou non, e empezas a mirar aquí e ves que é unha modulación que ten un 80, 90 de ancho, e un 80, a mitad e a cuarta parte, e valo ensamblando. E todo necesita, realmente non podes chegar máis alto porque non hai guindastres que o poda poñer, non? Pero pode ser así, pode ser así brillante, e todo isto podelo ter a menor escala. Se si algún de vos vai a como este, a París, a, cerca do Pompidou, está esta recreación do taller. Entonces vemos que o creador crea sin fin, máis ou menos como se pode chegar a prefabricar sin fin. E podes darlle desde unha textura máis normal a unha textura o máis abstracta, pulida que hai. E claro, empezas a darte conta e ves que aí hai unha polea que ten un contrapeso, e claro, o home, por moita forza que tiña, cando tiña que levar, tería que utilizar medios, xa ves, esa polea, esa doble polea que se pode mover un pouquiño. Cousiñas que se pode ver cando algún de nós anda polas aldeas, ou ve, no meu caso, meus abuelos, o meu abuelo Pepe, esa manufactura, non? Entón, ves, e claro, daste conta que un home é capaz de inventar unha columna sin fin. Ten aí serras, serróns, gubias, yunques, machados, niveles, igualito que nós cando vamos a construir. O que pasa é que parece que isto está desdeñado. Era unha artesanía e a industrialización é unha evolución normal da natureza, non? Da natureza non, da artesanía, desde, miramos así, as fajaxule, as werbung, todas estas cosiñas que deron pé despois ao nacemento do Bauhaus, etc. Non vamos a falar de algo que xa sabe de segundo. No medio, pois un anda posta a mandar polo monte, por Muñellos, e Asturias, e de repente neste punto encontramos o Can Rex, e vemos unha panera normal, que así que nos acercamos, damos conta de que é unha estrutura, de como é unha viga que se corta e se ensambla en seco, sin máis, está trabada e ten uns pés dereitos, xa os vedes. Incluso, cando vemos en algunha cousa, hai a chismiña de que parece que ya puxo directamente non co outras flechas, sino co momento, co maior inercia no centro para que aguante mellor. E acércaste, esta é unha panera que xa está recollida na, bueno, na enciclopedia de Asturias e todo, que ten 200 anos, que ten... Panera, chamanlle panera, horros. Quentes? Os asturianos. Os asturianos, sí. E tú? Eu chamanlle horre. Ah. E claro, acércaste aquí e hai no mal sitio. E empezas a darte conta que todo o peso inmenso do millo do que ten aí posto está en ponta dunha pedra e enriba de algo que non é unha pedra, porque non é un pedreito de pedra, como facemos nos aquí, sino que é un taco de madeira. Ese taco de madeira, e dices, coño, pero isto parece cada un dos módulos de Brancusi. Donde está a prefabricación? Donde está o pensamento? Como é capaz de trasladar algo que é simplemente normal, tradicional, popular? Pero sempre o pensamento vai, é o que governa a tecnoloxía, senón... Isto como era aquela cousa que la potencia sin control non tenía sentido, non? E salía unha señora moi guapa que era aquela Grace Jones, non? Para rodas, non? Pois, claro, pa que quero correr tanto? Pa que necesito tanta tecnoloxía se non me sirve pa nada? Se non son sensible, non? Vou rápido, eh? Isto, xa o coñecedes, é un proxecto do museo de Zuntor para o tema de unhas mulleres que foron queimadas por bruxas, non? Está ali en Bardo, aquí lo temos, o monxe, reflexionando sobre cada unha das súas indicaciones, reflexiones,
e miras aquí, está ben bonito, pero é igual que isto, igualiño que isto, solo que aquí temos pedra, pero está modulado, repetido, e íbano facendo unhas colatellas de un en un. Volvemos aquí e dices, coño, e no medio son capaz de meter algo que non é normal, en vez de ter millo teño outras cousas, ou patacas, non? Teño algo, teño unha especie de ballena, que é a parte do arte que ten, en este caso, Zumthor, que falamos despois, pero isto pode ser calquera destes horros, é na mesma, non hai tanta diferencia, non somos tan diferentes en Suiza, en Noruega, e máis sitos. O problema é sacarme da auga, o problema é conseguir unha altura, o problema é estar así, e o problema é cando entramos aquí, que ocurre? Resulta que isto non deixa de ser unha construcción normal, como poden haber, en, por exemplo, en Eslovenia ou demais, que son os, creo que son cozolés, non sei como se chaman, que uns secaderos da erva. E que ten, na, en vez de tener na erva ou no millo, que ten? Pois ten unha especie de ballena, de Jonás ou similares, que cando entras, teño ganas de entrar en él, cando entras, andas nun elemento que, frente á tradición, a este elemento estático, arriostrado, entras aquí, se vedes, estás atirantado. Entendes o que é a flexión, entendes o que é estar aí na estabilidade de moverme, porque cando andas movéndote aquí, moves o suelo. E cando é que me moven o suelo? Cando me están movendo a vida, que era o que lle estaban facendo a cada unha destas señoras, que están cada unha, un concepto simbólico, cada unha das ventanas e o nome de cada unha delas. Non? Claro, ti miras aquí, isto é pura prefabricación, neste caso, de madeira, pero como se podía ser de formigón, sabemos como están os pés levantados, isto é clase de construcción, é clase de arquitectura. Seguimos, é un teito sin máis, seguimos, pero podía ser isto, sabemos, non? Ahora, os compañeros que ven o coñecedes, os amigos Juan e Alberto Redondo, todos estos, acaban de ganar na Bienal de Arquitectura polo Porto do Son, pero o Porto do Son é isto. E que ocurría? Que a veces, sei non porque son amigos, non? Claro, entonces iban a poñer madeira acetilada, pero que costaba moito, era imposible de conseguir, non sei canto, para evitar o problema de que tiñas que dar aire no punto onde te apoias para que resiste. Entón, que acudes? Se non tens cartos, se non tens tecnoloxía, podes acudir ao sentido común. O sentido común é iso, acuñar. Entón, cada pouco te vas a ter que acuñar en Porto do Son para que non se lle movan as cousas. E isto é arte tamén, algo que é un procedimento para secar o congrio. Seguindo, este é un salto, xa sei que son saltos moi grandes. Este é Pedro Cabrita, que o coñecedes, este escultor, pintor, performance destas cousiñas portugués e lisboeta, e que neste caso pois, fai unhas caixas, bueno, xa sabe onde estou, na salida do Tello, o ponte, e esa ponte, sabedes que ten unha línea de uso de materiales que son prefabricados. O sea, xa non puxo porque se me olvidou, pero ten un cuadro que parece un marroco que realmente é un muro cortina de vidrio con un opalizado de laranxa como se fuera un marroco. Está literalmente un muro cortina de aluminio. Está así no Helga Alvear, se lo vades a ver. Bueno, aquí vedes este o Museo de Arquitectura e Arte e Tecnología de Lisboa. Pois aquí o tedes, ese foi o que lle encargaron para representar todos estes elementos. Isto é o Cabrita. Ese é o Cabrita. No, bueno, as letras non. O que está detrás. O de detrás. Xa vedes, e despois ponlle as instalacións. Estar pensado que podes poñer o que queiras, e faz todo tipo de... Hai xente que, se non é unha materia sempre tradicional, con pátina, etc., con rugosidade, non lle gusta. Este mesmo paisano se dedica a facer portas, en este caso en Coimbra. Este foi unha escultura que presentara na Bienal de Venecia, sí? E que despois estuvo abandonada nun convento ali en Coimbra, e despois revolvino a recolocar. E colócao neste sitio. Pero para aí, co Carito, un momento, porque corres tanto que ao tempo podíamos comentar temas esenciales, non? Sí. Quero dicir, tua aproximación ao artístico, ao mecánico, cando estamos homenaxeando un aplicador da mecánica constructiva como é Daniel, interésame a cita do traballo escultórico do Cabrita Reis que presenta no sentido de exaltación da serie, da repetición, do número, de alguna maneira, logo prefiro, espero que
É un fundamento que te leva tamén a, de alguma maneira, herdeiro do arte mínima, non? Do lan arte centrado, pero que, no fondo, hai, mal que ben, vai nos levando a conversa, verás como nos leva de a escultura a arquitectura, da arquitectura a, falamos da prefabricación como unha panacea, e non deixa de ser un instrumento de levar a cabo as cousas dunha maneira racional, como logo faremos, non? Pero interésame citar a memoria seriada destas pezas, non? Que consiguen unha unidade a partir de unha pretendidamente aburrida repetición, o cual significa a aparición da serie, o cual te leva inmediatamente ao concepto mismo da arquitectura. Sí, sí. Entonces, bueno, pues seguindo en esto, son portas, moitas portas, 27 portas que están de aluminio, outras veces fai cosas de formigón, está colocado a outro carón do río, no convento de San Francisco, que de feito, esta parte que hai aquí está feita por Carrillo de Grasa, ¿no? Entón, volvino a recolocar e apropiase de todo este terreno que va subindo con as rampas para é un miradoiro e unhas portas para mirar a Coimbra. Aquí temos, bueno, aquí tedes as Coimbra en frente, non? E sabemos que, claro, a seriación, sustitución de pezas, pois podes lle dar todos os simbolismos que este home lle dá de arte conceptual, pero ao mesmo tempo, como di Fernando, si é utilizar pezas repetidas, non? E aquí era onde estuvo un momento abandonada, non? Claro, aquí ten que ver con unha cousa que, cando eu decía en plan de broma de que, como se chama, Daniel tiña que facer as cousas peor para que non estuveran tan perfectas, non? Era que parece que sempre nos gusta que as cousas teñan pátina, verdín, que lle pase o tempo, que ten esta cetra de rugosidade entre unha madeira moi perfecta e unha madeira que está, pues parece que lle gusta máis, non? Despois tamén existe o que quere perpetuálo sempre co seu mesmo color de madeira sempre barnizada, non dándose conta de que a madeira cando se agrisa tamén se protese e queda ben, e parece unha pedra, non? Por seguir, este mesmo hombre é capaz de facer estas cousiñas de él mismo, son tamén onde fai estas chismiñas de pladures, chapas, que ten que ver con, a veces fai cada destrucción, co descoloque, con estas arquitecturas virtuales, e tamén isto. Isto está en Santo Tirso, é un museo que fixeron, como se chama, un xardín, que fixeron o Álvaro Sisa e Melo, o Souto de Moura xuntos, e hai unha escultura, podelo mirar. Entón, este, encargarlle unha escultura, xa vedes que isto parece como o Olafur Eliasson en pequeno, se mirades estas cousiñas de que fai esas esculturas de auga que coloca. Entón, aquí quixo facer isto. El decía que yo deixaran perfecto, todo moi ben, pero que tardaran, que non a escultura non estaba completa, non? Que é unha casa. Entón, aquí, fumándose un puro, deixou unha como tiña que estar, porque el realmente resulta que se acordaba de como se degradan as cousas, non? E como a degrada a forza de paus, ¿no? Dila de moendo. Pero esta cousa tamén ten que ver cunha reflexión respecto de como determinada arquitectura ou de manera, determinada maneira do uso da materia non está ben visto. É dicir, a degradación dunha pedra pues vai co tempo, parece como que está un habituado dos séculos a que as cousas se embellecen, ¿no? Ves un dolmen, mas calquero, xa sabes que aquilo é normal que así ocurra. En cambio, ver un coche estropeado non está ben, non? Parece que ou non se cuida ou está destartalado. É dicir, a perfección do mundo moderno, que te explica? O puro, o limpo, o prístino, o claro, non? Entón, unha das reflexións é dentro, na sensibilidade, para entender como a veces se pode facer un elemento prefabricado que é de ladrillo, como lle pasa o tempo? Como lle pasa o tempo a estas outras cousas? As mesmas esculturas do Cabrita. Seguindo aquí, e enlazando cos pensamentos, pois claro, eu iba aquí de pequeno. E me digo que pequeno, que Belesar era da Fenosa, o Daniel era da sección de Ourense, máis. E claro, isto xa sabemos que o desenrolo leva cousas como perder Porto Marín, perder os calcos, etc. Acordo-me de pequeniño e estar aquí e dicir, pero papá, por que tiene... Pero tiene escaleras. Esta playa tiene escaleras, ¿no? Porque baixaba, te metías dali e había os calcos, ¿no? Entón, hasta que te das conta de que hai algo máis.
para un rapaz da Coruña, máis ou menos normalinho, inda que era da aldea, pero estaba ben educado, non? Entón, non lle encabraba. E claro, eu acordome desto, que son sacando fotos, eu iba ali, iba aos empleados de Fenosa, podías ir, e ibas, se eras fillo deles, ibas a pasar ali o verán, no clube náutico de Belesar, e pasabas ali unha temporada, 15 días, pero non, facía lo indio, andabas na canoa, aprendías a nadar, todas estas cousas, non? E ao mesmo tempo, de vez en cando, enseñábanche estas cousas. Moitas máis as agrituras, pero estas basílicas. Aquí realmente hai todos os ábsides que queradas. E estas cousas que podían con 160 toneladas. E despois, claro, ser fillo de Fenosa, deixábanche ver as cousas. Entón, vías estas cousas, como as turbinas, o ferro, a perfección, a producción. E ao mesmo tempo tamén, fui sacando fotos onde podían, non? O arco iris que tenían. Estas verdadeiramente espectáculos, non? Xa sabemos que, como decía meu pai sempre me explicaba, non? Non se pode facer tortillas sin cascar os ovos, non? É imposible, sempre hai algún dano polo medio, sempre se perde algo da perfección que tiña, pero tamén a outras cousas que a sensibilidade sabe a prefabricación, como Fernando, sempre hai algo máis, podes buscar outra beleza, non? E aquí temos esta outra foto, e claro, dixo, hostia, que isto é tremendo, non? Estas columnas, estas chiriñas, claro, mira, aquí. Ui, pero isto é Saint Deoza, isto é Salzazo, isto é Chillida, isto... Luce Muñoz. Luce Muñoz, exactamente. E dixo, ostras, pero isto é tremendo, isto é o mesmo. E claro, sin necesidade de poñerlle nada, eu vexo o arte. Mas que o arte, nese momento, é que é a impresión. Porque o arte, que é? Puf, perdón, a soberbia, non? Que é? Aquela materia, ou aquela suxestión, ou aquel pensamento a carón de algo, de materia, de un cuadro, de un chisma, pero que te fai sentir alguna cousa especial, non? Eu sigo me estremecendo cada vez que me acordo de estar aquí de pequeno. E non lle botei nunca en falta, por eso estas cousas que algún compañero me di, tú és moi entremesiano, non sei quanto, moi frío, non? Pois claro, son vehemente, pero son cálido, pero sin embargo gustame esta aparente frialdade da técnica. E con todos os respetos a Vaquero Palacios, que tamén é este mismo xente que a fai estas, como se chama, Grandas de Salime, Proaza, todas estas historias, é capaz de facer un prefabricado, entre comillas, como o mercado de abastos que temos aquí. E a mín hasta que me sobra a pintura, con perdón polo pintor que teño aquí á esquerda, casi como que me sobra, non? Aquí temo, non? E isto volve a ser outra prefabricación. Isto, ben sabedes, tedes o documental que tamén fixo o colexo con a xuda de todos. Claro, ao ser fillo de empleado de Fenosa, igual que o Daniel, e igual que Galicia, non? Somos máis bellos que él, pero vimos ese punto donde, incluso a veces, ese querer estar a avanzada íbase perdendo parte do cariño que había polo natural da terra e empezaban a viñer como cousas allías, pero cousas allías que neste caso de Fernández del Amo de Oincio, claro, anos, creo que 60 e algo, non sei se me acordo, non? Claro, é que realmente descorres isto, quitas aquí o chisme, isto é unha sala de reunión, unha sala de festas, podes poñer aquí un torno de matricería e empezas a facer o que te dé a gana, non? O pos aquí un encofrado, e non sei vibración e funciona, non? Isto é simplemente este prefabricado con 4, prefabricado, preindustrializado de o ferro, as cerchas, as luces, e isto é un portalón ben grande para que entre e saia o material cristiano, non? Seguimos este, outra chantada, non? Que todo vino a ver cando un Manolo xudeio, colbreio, xa estaba no estudio facendo a Casa de Cultura. E claro, esta é a versión, isto seguramente empezaba a gustar máis a Daniel e a outra xente, claro, o formigón, o grande, mira que ben. E claro, este é a central de Sobradelo, esa é unha das capillas do Daniel. E claro, é que é unha capilla. Ou é unha perfección de casa, de edificio, non? Ti ves aí esta luminosidade, é que realmente se te dedicaras a poñar como se chama? Cristalitos de colores, pois te sale león, non? Vale, seguimos, e claro, esta é unha cousa que, falando con ele, pensaba, cando me recordaba, pensaba que era do casallo, é do casoio, casallo,
Entonces este parte do, do, da maravilla de Galicia. Claro que se estropea. Claro que se estropea, igual que nestas cousas, non? Claro que se estropea. O problema non é cascar os ovos, é onde deixas os, as cascadas dos ovos. E como as colocas. Por lo menos ordenadamente, que non che queden as cousas. Incluso o carbonato das cascas dos ovos sirve para algo. O carbonato das cascas dos mexillóns sirve para facer cousas. Entendedes? Sempre se pode sacar calquer proveito. Este ano, no inicio do curso, estaba xa explicando como o señor Henry Ford, o primeiro, que facía, usted pode tener cualquier coche, sempre que sea negro e sea este, el Ford T. Entón, resulta que a roda seguías facendo de madeira, os radios de madeira. E dábase conta de que o tornear despilfarraba moita madeira, que daba moito, moito sardín. Entón, empezou a darse conta e dixo, coño, como se facía a madeira antes o que era o carbón vegetal? Podes mirar tamén a Smiljan Radi, que tamén o veredes aí moitas veces, ou calquer outro deso, ou películas estas como Tasio, non? E o carbonero que facía? Xuntaba madeira, tapaba, tapaba con terra, e deixaba que queimase con pouco oxígeno, non? Ese pouco oxígeno facía que se carbonizaba. Tamén esa mesma carbonización utilizan os japoneses para facer a madeira tratada, carbonizada, que dura máis. E entonces, todo isto que venía, a como se pode reutilizar a materia. ¿No? Incluso a beleza destas máquinas, tamén como empleado de Fenosa, en isto das Pontes, pero iba a Meirama. ¿No? É unha pena que se tire o legado. Por que se, non se poden deixar as chimeneas? Por que se ten que tirar os parques de carbón? Por que se ten que demoler calquer cousa? Por que, por exemplo, ya que sea políticamente correcto, a mí non me fai nada mal ter as Pontes ali. O día que teña frío, mellor encéndoa. Se non teño chimenea, non a podo encender. Non me molesta nada. O que me costa perdela, se non encendes, non contamina. Pero, sin embargo, é velo. Non sei. Entón, con estas brutalidades, bueno, ao final eres capaz, con esforzo, porque, claro, sí é certo que a industrialización a veces require de excesivos danos, pero, bueno, ahora temos o lago máis grande. Perdimos a Antela, a laguna de Antela, por desecala e facer patacas, esas cousas, coa súa intención no seu momento, inconsciencia, pero ahora temos o lago máis grande. E claro, estas cousas que a veces, esta é unha foto que desde que a vincha onde vai, sempre me gustou moitísimo e poño nos rapaces, non? En máis sitios. Non? Que brutalidade, verdad? Este é o despliegue tecnolóxico do home que pode con todo. Estas máquinas turran contra o monte e sacan lignito, sacan todo. E despois, detrás dele, teñen como unha recua de cintas transportadoras. Esta é unha maravilla, non? E parece como que estuveran facendo unha carreira, pero fíjate o que fan en outros países. Isto é cerca de Essen, e outras cousas onde, no, na cuenca do Ruhr. Mirar aquí a escala dos indígenas, pequeniños, e mira como ocurren poñerlle un suelo, non me manches el suelo, relleno para que non me deteriore durante moito tempo este campo. Ao fin e ao cabo é estender moito, facer unha pista provisional. Eso é a sensibilidade que debe, se lle require a todos os empresarios, se xan Daniel ou outros, se xamos nós como sociedade ou non, sobre eles, non? E chegamos á escaliña pequena, non? Sabes, todas estas peciñas pequenas, isto é un homenaxe para aquí, para él, o Mangiarotti. Este bran, disfrutei. Este é unha das tantas estacións, Estrada de Ferro. Fijades que finura ten don Ángelo Mangiarotti, que nas conferencias que vos estou dicindo, empeza citándoos, porque este señor sabe de principio ao fin, todo sabe de principio ao fin. Claro, chegas ali e ves que cada cousa está no seu sitio. Perfecto, a luz, Milano Certosa, luz, claridade de montaje. Isto é unha catedral ao grande. Seguimos. E chegamos a outra, que sería esta que estamos vendo aquí adelante. E isto que viene sendo? Isto é territorio, paisaje. No, esta é a decisión, de alguén para facer un encofrado e colocar con un sistematización, pezas, módulos, o límite de un recinto especial, que é esta iglesia de Santa María Misericordiosa, non me acordo como se chama, de don Ángelo Mangiarotti. Isto foi deste bran, de xullo. Entre os árboles, a delimitación, o recinto sagrado, o atrio,
É un enxeñeiro arquitecto con unha sensibilidade descomunal. Xa a vemos, non? É dicir, como falará tamén Fernando, non é solamente a forza bruta que estábamos falando con eso, sen que haber unha sensibilidade para que goberne a forma arquitectónica, os espacios, a disposición das pezas. Ten que haber arquitecto. Arquitecto ou enxeñeiro, non pasa nada. E non todo o pode arreglar a prefabricación ou a industrialización. Non é, póngame cuarto e mitad de panel. Non é eso. Hai algo máis, non? Simplemente poñer, non comento máis que simplemente o xesto de que este curvado. O xesto, ten aí a cruz de madeira adiante, vas por aquí abaixo a cripta, todos, si entras por aquí, porque claro, como non era día de festa ou de misa, tuvimos que entrar por aquí, pero entras aquí, mira a grada, o tamaño, entras a rente, daste conta de que aquí hai cortante e, por tanto, non pode estar aquí agujereado. De que aquí ten unhas dovelas como se foran as de Miss Fisac, pero moito mellores, claro, donde vai. E como está, ves como funciona todo a nada que entendas un pouquinho. Ves como pon esta parte de hormigón, como se chama, agujardado, e que une as pezas como que une os dedos para que non se escapen de lado, non? Pero habría algo aí que falarte, apareceu, cando miraste de fora esta igrexa, tenga sospeita de querer ser algo sagrado, independiente da cruz, que xa é unha definición esta visión, por exemplo. E fa unha pregunta de si esa definición de algo sagrado, monumental, é plausible solo ca expresión da estrutura, solo ca expresión do método constructivo. Dame a impresión, non? Igual é un erro e é unha vontade dirixida de algo que, como antes ben decías, igual metes aí unhas turbinas a traballar e deixe de ser un espacio sagrado. Porque que é? Aí é onde quero ir, a onde comeza a arquitectura ou é capaz de transformación. Eu vexo sagrado e ao mellor é un prurito ou unha vontade a partir de mínimos, como é un caixón, unha caixa de mistos, acabouse. Pero, sen embargo, a duplicación da estrutura, a luz, a repetición e a luz, pode te levar a unha definición. Pois esas pequenas cousas, non? Aquí, ao fin e ao cabo, despois, cando empecé a buscar cousas, pois ao final, bueno, fun tirando do fío do sagrado, facer a broma de que todas son iglesias ou santificados ou demás, non? Pero ese punto de espacio sagrado, que aquí está claramente significado co cristianismo, co Cristo aí flotando e todas estas cousas, pero que hai, como pregunta Fernando, non? Que teclas tocas para que decir máis alá do Cristo que aquelo impón, e realmente impón? E quitas o Cristo, está magnífico. Esa magnificencia miesiana a veces, ou é simplemente pola escala, pola perfección das unidades que están colocadas, pola singularidade como este home é capaz de poñer a luz cenital para que baixas o ceo, que estás nun fanal blanco que non che deixa ver, pero te ilumina, ilumínate el camino, non sei, facer tirando de sim. É que, ademais, medio, parece que se arregla en outros sitios, pola parte de baixo, bueno, aquí tens o dibuixo, ver, non? Pola parte de baixo, ves, é como que está unha especie de teito que te cubre básico, o cobijo básico, todo perfecto, cruces, non? Como colgas aquí os via cruces, para entenderlos, e, bueno, non é preciso para iso, pero na parte de baixo, ti miras para arriba para o ceo, pero polos pés ves o terreno, e ves o terreno con nada que te perturbe, sino que ves inmediatamente o atrio, e podes ver os que non van a rezar ou que non están no funeral de tal ou cual persona, sino que están a fora falando ca familia. E non hai, todo é natural, terreno, vegetal, personas. Por exemplo, unha crítica a San Álvaro Sisa, na famosa igrexa de Marco de Canaveses, está moi ben. Eu din aí clase non din misa con os alumnos aquí. Fastídiame especialmente que, desgraciadamente, o que se ve
na línea da ventana, supoño que le conxeredes, ti estás rezándolle para o cura, pero nun lado, na dereita, ves unha ventana larga, perfecta, que ves o paisaxe. Pero, desgraciadamente, ese paisaxe non ten nada de idílico. Ten de todo, casas altas, baixas, feas. Ves incluso, non sei se sería bo, ou é precisamente eso de que teñas consciencia de onde estás, pero esa especie de acercar a proximidade do cotidiano a algo cuando estás en plan trascendente, parece como que non lle, eu non lle perdono a Sisa, non? Entre outras cousas, non? Bueno, seguimos, facer o recorrido. Claro, todo isto está pensado, hai proxecto. Unha parte da prefabricación e da selección é o proxecto. O proxecto que inventou pues, Brunelleschi no momento para facer a cúpula de Santa María in Fiore, non? Porque realmente dispuxo que? Un método. Dispuxo un método de como ir poñendo as líneas dos ladrillos para que se foran non autoestable, pero que foran arriostrándose, que non necesitara poñer un andamiaxe descomunal para o peso da columna da cúpula, non? Bueno, xa vedes aquí, pero que está todo, está a ventilación, bueno, as xuntas, aquí está o que os quería dicir, non? Pois isto é un detalle constructivo de onde sale a ventilación, a calefacción, o aire, pero ao mesmo tempo é podía apelo posto para baixo. É dicir, esa é a sensibilidade do señor que manexa o material que lle produce cortizo, xuco, rodiñas ou calquera outro. Non? E por fora xa ves como lle cae a agua, como está apiconado. E empezas a mirar todas estas cousiñas e dís bueno, que un pode dicir que por exemplo, coñecedes, como seguramente coñecedes, John Hudson é unha das iglesias dele, non sei como se chama, Helen Beck, perdóname, non é un nombre, son moi mal para os nombres, empezarás a pasar. Sabedes que está prefabricada, e outra que podía, de esa teño falado con Daniel, e que bien, como lo hace, non? Entón, a maneira de como lle entra a luz, e os gestos que ten, as ondas e demais, já é artístico, já é levitante. Este, sin embargo, é como a eficacia da modernidade colocada nas lamas, ventilacións, seguimos. Artístico, dices. Sí. Hai que falar, non acabo de entender o ente o discurso de salto de lo simbólico a lo artístico. Sigue, pero habrá que aclararlo, vamos. Seguimos. Sí. Bueno, xa vedes, non? E con isto agora te paso o chat. Esa casa quedouche. Quedouche ben, Xa disfrutamos. Xa estaba a prefabricación, No, bueno, este método aquí de por parejas, pues estamos todavía planteándolo. Podíamos falar en dous idiomas distintos. Solo unha cousinha, perdona aquí, sí. Que se me quedaba en honor a estes libros que están de Electa. Hubo unha exposición en Milán, a veces dá, é sorte ter que fillos que están fora, entón, de repente, ca excusa valo ver. ¿No? Entón, estes libritos, onde di que el diseño como método, el diseño chamanlle dibuxo, o dibuxo para dominar. De dibuxo sabe moito, bueno, sabemos todos, pero sobre todo aquí, Fernando, non? Isto, inda que pensades que non, é de Mangiarotti. De moitos, puxen aquí uns cuantos así rápidos. Isto é unha estantería que sabedes que os cabaletes que teñen ao lado podelo facer unha columna sin fin. Dadlo visto, non? Aquí. Non sei se se ve. Ai. Vedes, non? Vedes que se acabala en clink, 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 e podo facer unha estantería bastante máis grande, non? Máis estante. Isto é como está facendo a maqueta para facer un prototipo de un xarrón. Isto é outro xarrón deformado, a normalidade deformada. Isto, sin embargo, é un vidro extrusionado que podía ser o que en outro momento, a parte de baixo que vedes que é un prototipo para uns rascacielos, e ao fin e ao cabo podía ser os rascacielos estes curvos que facía mías no seu momento. Non? Aquí tenemos outra parte, vou rápido, simplemente para que vedes o traballo que ten e o que hai que comerse ben para aprender. Mirade,
esta peza. Van rápido, é simplemente unha serie de proxectos. Clan, a sinxeleza do dibuixo, a pureza do dibuixo, non a fai falta o vin, o que fai falta é dibuixar, nada máis, sin máis. Vedes sus cotas, su curva, e aquí explícache como funciona. Tensión, compresión, espacio, luz. Resulta ver o que está facendo, en este caso de ferro, non? Pero vamos a ver, usted que me hace? Pero usted como me... como é capaz de otorgarlle sensibilidade a calquer elemento como pode ser este? E ustedes? E ustedes? Como se va e se lleven as tripas por dentro, non? E vedes que hai seriación, módulo, en este caso está soldado, pero son pezas que se levan e se colocan. ¿Verdad? Este sería el MAG, é o prototipo, bueno, que repetiu tantas veces en máis sitios, ves? Entón, el pilar, la unión, ensamble. Ensamble, maqueta. Simplemente, escollendo a xeometría, xa permite que se acodale e sea estable. Os dibuixos, unha maqueta e o sistema que vedes aí abaixo, rápido, non? Seguimos aquí, pero detrás de eso ten todo este traballo. Ese traballo que a veces se denigra, que lo subcontrato, que me dá igual. Tenlo que saber como tens que facer estas cosas. E tenlo que saber como se ergue, e como se pon dereito e como se ancla. E tenlo que saber que a veces esto non lle pos nada en riba e esto pode ser un monumento. Ou pode ser un vía crucis. Sabe Dios o que pode ser aquí. E sigues aquí, bueno, as medidas de seguridad podían ser mellorables, pero bueno. Sin embargo, pues, non todo o mundo ten este valor de estar aquí arriba. E ese subidón que che dá a veces cando estás nas obras e vas mirando porque che chama un Obertolo, que falamos tantas veces de que era Dinasus, que con él fixéramos os paneles as carpinterías do Museo de Bellas Artes. E digo, coño, sube. Pois tiñas que subir. Entón dache esta especie de subidón de adrenalina andar por aí ca xente que está construindo as túas líneas e os teus detalles, non? Aquí vedes máis pezas, vedes as solucións, moi rápido, os detalles, a modulación, a seriación, as escaleras, reflexión sobre a estabilidade, vuelco, peso, distancia de las puntas de apoio, desequilibrios, pero é capaz de facer vivendas, non? Vivendas onde realmente poden ser tan modernas. Estas son de canto tempo fai? 68. Son bellas. Estas podíamos vender aquí adiante, onde tens todas as esquinas, das pezas prefabricadas, quitas e pos módulos, ti realmente son como teclas de piano ou pezas da fachada. No, quero a ventana máis grande. Clicas esta e esta. E tengo máis ventana. Ou no, quero máis ventana. Las quero todas. Ras. Eso de que a prefabricación te limita, eso será... limita o que se quere limitar. Igual o que hai que falar con máis claridade, porque todo o que expuxetes de procedencia artística está longe da producción en serie, da repetición do que falamos. E aquí sí aparece, porque aparece a mellor arquitectura con máis complexidade. Por iso digo que prefabricación é xa unha palabra que empeza a cheir ao mal. Entón vamos a chamar a industrialización ou vamos a chamar ao prefabismo, pero entendida como sistemática de construir un todo a partir de partes menores que básicamente son reproducidas, construídas, inventadas a partir dun módulo que ten unha relación inmediata ca economía, ca productividade, co rendimento de todo do taller, pero ao mesmo tempo co valor humanitario de que a producción da obra civil, da obra de construcción estaba iso teito, longe das inclemencias do tempo, que sería outra das variables de falar do prefabismo, non? Velocidade, calidade, economía, humanidade na producción, ideoloxía. Aí é onde quería eu agora poñer un acento alrededor de un tempo como que vivimos onde dices que diferencia, por que existe as posicións de principios de século
o seminario de prefabricación, no cual se planteaba o prefabismo a partir de elementos pequenos que a súa vez conlevaba, como era nos anos 60, que toda acción humana, calquera actividad colectiva, se suxacía como unha intencionalidade revolucionaria, joder. Entonces parecía que, de feito, os ensaios sobre industrialización da construcción viñan moi amparados pola humanización e a forma de traballar moito máis segura, moito máis eficaz, pero plantexada casi como unha actividade sindical, non unha actividade de promotor. Que hoxe en día parece un pouco extraño recordar esa situación, non? Como que, Daniel, tú eres unha empresa que construye o que che encarga un fenómeno arquitecto que che manda aí os planos, fai mesto prefabricado. Que é outro acento que interesa nos moito comentar aquí agora, porque acontecerá que cheganche cousas que son penosas. De feito, alguna vez nos hemos comentado como chegan cousas que son maravillosas, o mellor, o concepto, é dicir, cal é o papel do arquitecto, do inventor en relación ca empresa, cal é teu papel como empresa, como entidade constructiva respecto a quen produce o a invención, o Manganotti, como é? Manganotti. Bueno, inventa a súa tal, hai na que levar a cabo, vale a levar tú a cabo. E aí sí hai unha aportación que pode ser transformadora importante, é dicir, que é moi distinto que seas fiel completamente ao diseño do arquitecto inventor ou que este sea un atoallado frívolo que se quere meter pecho paloma por todas as esquinas, etc. E ao mellor tú lentamente levalo ao rego dicindo que o mecanismo de producción ter máis caro. Argumento de peso ya que puede convencer a la propiedad, pero que ahí estás, o sea, empresa como tal, está en un papel intermedio, ¿no? Realmente, porque otro tema es que ya se inventara un prototipo que produjeras pechadamente, que eso fuera adiante desde la propia entidad empresarial. Pero non é así, xa vas en todos os frentes, xa un tipo que quere facer un campo de fútbol e a marquesina e outro que quere facer un sótano con os diseños. A pregunta sería hasta onde, eu creo que si hai resposta, é dicir, unha resposta mecanicista, material, é dicir, a optimización do uso da materia convertida en outra misión, como era estructural. O feito mesmo da estrutura é un bo exemplo en cuanto a manifestar que a estrutura, a propia arquitectura, eu sou un fan e apasionado desa sistemática, entendo casi como lei, cousa que o noso maestro Sisa se la refanfinfla da estrutura para ter concepción espacial e resolveu envolvendo a estrutura con Pladur. Pero o noso mestre, que se o Mentes da Rocha ou o mesmo Sota, agotan o papel da estrutura como expresión do espacio e como manifestación ao tempo de moral expresiva de como está feito, é dicir, a conciencia do observador, do paisano medio, que non ten por que coñecer os protocolos de momento flector, esfuerzo cortante, que aquello se cae, que se deja de caer, senón só as sensacións, ou ter a explicación física de como se aguantan as cousas, eu entendo que é un enriquecemento, non? Que se o vistes todo con illamento é unha caixa hermética e gris. Entón, o uso desos valores importa a ti, non? Respecto a eso, sería, ainda hoxe, outros días, cos do fin de carreira, falando destas cousas, non? Será que eres un... todavía estás anclado no estruturalismo filosófico, porque despois de que chegaron os Derrida e estas cousas é o deconstructivismo, e outro la no forma. Sí. Hai moitas... esa franqueza de que estás dicindo ti de que a súa mente, a claridade, a maneira de solucionar o mundo, estas cousinhas de que non comentamos, ese aspecto político que pode ter algo tan aparentemente como inocente, non sei, simplemente cuantitativo, non prefabricar, industrializar.
Pero resulta que nos 68, como dices, este equipo, arranxaron o mundo. Que bien, podemos facer casas para todo o mundo. Esta é a maneira de facer accesible todo, calquer porta, porque chego a poñerla en calquer sitio. Fidades, os rusos, os cubanos, chegaron o momento como eran capaces de facer de todo. Colxosos, soljosos e todos estes correr por aí diante. Non? Pero tamén o capitalismo tamén se apropia de ese mismo. Por que? Porque é a maneira de abaratar costes, producir máis rápido e producir máis. Non? Entón, ese puntiño é o que... Habría que engadir outro asunto o mesmo, que é o valor da arquitectura popular, a participación, o cliente, o usuario. É dicir, que agora falase isto moito, con frecuencia, incluso sociedades máis evolucionadas teñen moito máis avanzados os procesos participativos á hora de tomar decisións sobre infraestructuras, sobre realidades constructivas, etc. ¿No? Pero que a ensoñación dun pensador marxista do século XX de decir non existe o arte, non existe o artista, existe o pueblo sabio e poderoso e culto e, por lo tanto, se anula en los museos. Eso ya lo decía Carlos Marx, el sueño de la utopía el marxista. Entonces, y hay atisbos de justo seminario de prefabricación de Fernández de Ordóñez, que utopía, que ensoñación revolucionaria de que a través del prefabismo cambiaríamos la sociedad, se avanzaría en la loita de clases, o poder popular, etcétera, etcétera. Bueno, eran posiciones utópicas de un tempo utópico, ¿no? Que ahora para eso nada, xa nin se sabe, si es rancio, si es inimaginable, como perteneciente a otra galaxia, y a mí me gusta rememorarlo, porque yo daquela creía en eso. No sé si vos, pero era más que normal soñar con que iba a haber una transformación del mundo, que era, iba a acabar con capital, etc. Claro, vemos ahora que hablar de eso se parece extemporáneo. Entonces, la pregunta también te eleva a la propia estructura productiva, la fábrica, la propia estructura de bueno, pero yo tengo como Mondragón, soy una cooperativa, tengo los obreros, repartimos cartas todos, y es perfectamente imaginable una productividad así, y habrá ejemplos que ocurren, por lo tanto, perde ese valor de transformación social, si es imaginable de un modo justo, ¿no? Entonces, estoy misturando un poco esta cuestión, ¿no? De moral y ética. A mí, respecto de estas cosas en la arquitectura, me parece como que es un demérito que las cosas todas sean repetidas a día de hoy. E o vedes, ¿no? Esta exhibición donde a evolución para ben da arquitectura, a famoso momento moderno, a posibilidad de facer as casas con pilares exentos, o Le Corbusier, etc., a capacidade da construcción metálica, o vidrio, simplemente o vidrio como unha pel que me protese, todo eso ahora pues, non é interesante. Non é interesante, por qué? Porque se pode repetir. Entonces, gracias a outra evolución que non ten que ver con a prefabricación en materia, sino que é co obxecto de manipulación da materia, que é o ordenador, podese facer esas arquitecturas que esas outras arquitecturas que non son e que son solamente mera apariencia, ¿no? Que son pura volubilidad e apariencia, maquillaje, ou donde a estrutura fixo moito mal pola estrutura e pola prefabricación e pola sistemas máis ou menos industrializados ou Calatrava, por exemplo, ¿no? Porque van a la zona, é como que todo é gratuito, ¿no? Simplificando moito, ¿no? E claro, si todas estas arquitecturas, empezando por don Álvaro Sisa, non lle interesa saber que calquera dos animais que pon asentados na terra lle falta a osamenta, é algo que lle corre, que se, por exemplo, sin embargo todo o mundo di que bonitos son os bigotes del gato,
qué bonito es como tienen el rabo, qué bonito es como estamos, estoy exagerando para que me entendáis, ¿no? Esta continua apelación a lo singular formal frente a esto que estamos hablando de la personificación. Por eso fixe moito fincapé de que dentro de un contexto personificado ou normativo podas meter o que che dea gana. Non é simplemente artista, non calquer vida. Paso xa a palabra. Sí, vamos, bueno, como temos o vicio de que a imaxen é o que nos rixe, cada vez gústame, intento usar o menos posible, incluso que se vexa borroso e demais, na ambición de depurarnos un pouco, de ir hacia o poema, a palabra, os dogón, a tribu de África, non teñen cultura escrita, non teñen escrita, teñen só fala, non? E na súa tradición, as conversas, os pensamentos, a filosofía, ten unha sistemática partindo da conciencia de que as palabras son seres, obxectos, seres, organismos, suspendidos no ar, e que tú collelas, arcunelas, compós, frases, palabras, en realidad nunha conciencia, pois, colectivísima de ausencia de eu, participativa na maneira de concebir o mundo e de insertarse nele. Mirade que maneira máis fermosa de simplificar, mentre que nos estamos recorrendo permanentemente o símbolo, o trazo, a representación, a medida, tanta coisa, non? Entón, pero de todos modos, pues, bueno, vamos a ver algunhas cousas a vuelo, porque entendidas como os acentos que a mí me parecen principales no pensamento do arte de construir de maneira industrial, ¿no? Por chamar de feitas as pezas que compoñen un todo en partes protegidas e recompostas finalmente no lugar das obras, non? Este museo de escultura do mestre brasileiro Paulo Mendes da Rocha, un tremendo dintel, traballando con, claro, parece que leva implícito o prefabismo e o traballo de taller previo á obra, o uso con materiales pesados, non? Concreto, hormigón. Claro, no fondo que é quen resume máis a fórmula de complexidade, repetición, serie, molde, trasladar unha factura manual e quase artesanal a convertila en alta producción de repetida, non? Pero iso non quita que non debamos considerar igualmente prefabricado unha estrutura radicalmente metálica. Parece que non é tanto, preguntaría, che Daniel, que pensas tú deso? Si podemos falar nos mesmos términos de conciencia prefabricada con o hormigón que a madeira, por exemplo, que outra. Que a madeira, por que non? Efectivamente, tras os nudos facen taller as cousas, ensamblas na obra e realmente pode ser tamén unha factura de compoñer pezas, o mesmo que o automóvil, non? O automóvil que é o automóvil, unha casa prefabricada de altísimo nivel de definición e sofisticación, esencialmente metálica, pero que 3.487 pezas ensambladas entre sí compoñen a totalidade dun vehículo acabado, que non mete agua, que ten calor infinitamente superior ás viviendas que nos facemos e que sempre soñamos con ter ese grado de confort e perfección, e non o conseguimos, inda que eu pense, non? Entonces, pois, volvemos ao tema. Eu insisto moito no valor da repetición formal de un módulo a hora de constituir un todo como sustancial a calquer obra, bueno, casi de arquitectura en xeral, non ten que ser precisamente asociada á industrialización, pero corresponde lóxicamente de un momento que
por economía, velocidad, montaxe, faz 4 pezas e con 4 pezas eres capaz de crear un módulo, pois con 4 pezas faz todo un conxunto edificatorio. Isto é unha obra de Oiza, pouco conocida, preciosa, que ten que ver tamén con outro mito da prefabricación ou de logo veremos. Bueno, aquí vemos tamén o hormigón do Museo de Escultura. Interesante ver o detalle da lumieira que decíamos, un caixón de 100 metros, 150, que crea un dintel, que é un valor prácticamente simbólico de tránsito de un lado a outro, de metralla de escala, o Museo de São Paulo, ¿no? Do Mendes da Rocha. Pero ves interiormente ten unha vaciedade construída con unha serie de vigas pretensadas, postensadas, claro, o esforzo do hormigón e o valor do pre de formación donde conquistou unhas versatilidades e unhas capacidades alucinantes, non para unha materia de carácter pétreo pesado. Gústame ver tamén a mistura de prefabricación pequena, como é o uso do bloque de hormigón Luis Can, a iglesia de Rochester, un outro espacio religioso, ben rotundo, non? Con luces cenitales, pero gústame a convivencia de casi unha prefabricación manual do bloque con prefabricación xa máis sofisticada de hormigón industrializado, que hasta podría ser a propia placa, non? É dicir que tamén non é ninguna panacea, nin eu entendo que sexa, salvo que agora nos comentarios aparezcan luces novas, de que o prefabricado ten un criterio de maior calidade para obter unha resultante de boa arquitectura. Falando de boa arquitectura, a belleza táctil, reconocible, usable, que non ten, que pode ser feito isto mesmo, dos baños de Trento, que teñen certo valor prefabricado, porque ten serie, son un elemento modular que se repite, 4 esquinas que albergan os servicios, un tellado a 4 aguas, simplemente, e o resto galeiro, pois é unha peza fantástica en cuanto a, cun mínimo, conseguir o máximo, non? Por non falarse de situacións máis complexas tamén, pertencientes ao traballo do taller, a estrutura tamén de Luis Kahn, que todos la conocedes, dos laboratorios Richardson, ¿no? E que, claro, vede como o todo e as partes volven a estar interrelacionadísimos, desde os puntos mínimos, a aparición dos nós e a súa capacidade de xuntarse, de enlazar, en realidad, claro, é a estereotomía, bueno, toda para moitos discursos, pero no sentido que falábamos de identificar un sistema constructivo que provén dos talleres e ao tempo forzar a máquina do pensamento para conseguir que as luces e os vacíos permitan o paso das instalacións, ter un canto, bueno, esta é unha obra complexísima e evidentísima. E maleirar a esquina. Maleirar a esquina, sin necesidade de pilares. E toda a superioridade das vigas. Que sí. Porque prefabricar non é facer unha peza estereotómica, sí. De forma moi sinxela, repetida, sino que incluso, claro, o que hai que buscar é compensar que teña rentabilidade, non? En este caso ten unha rentabilidade máxima para a utilización dos laboratorios, non? Para facer un encofrado especial, unhas acordos especiales, non? Sí. Como antes no que había enseñado de que das vigas que facía o Rodiñas Daniel, vale. Claro, esta convivencia, bueno, te traigo a cuento tamén por esa convivencia de un arte manual que entendemos como o ladrillo, a mínima peza constructiva, manexable como a sola man, pero ao tempo con unha aparición dunha lumieira aí prefabricada que se incrusta, que pon en tensión
e que é capaz de resolver esta barbaridade, non? A boas horas íbamos a facer sin este invento de Intel, que a mariconada chega esta quilla, este outro esta quilla, outro por baixo, e hai que non houbera materia. Unha barbaridade. Pero que a inclusión do elemento portante, aquí temos o mestro Sota, con situacións xa posguerra, tiernas e hermosas, un gran maestro de Pontevedra, noso mestre, joder, desgraciadamente maltratado no noso país, como pasa tanto, non? Sin obra final na súa casa, pero a intencionalidade de crear un catálogo de pezas pequenas que articuladas conformen unha obra completa, era un proxecto para Ourense de unhas residencias e onde se plantexaba un catálogo de peciñas que podían chegar a ser sumadas, elevado máis ao límite, volveríamos ao que plantexaba antes da participación popular aos cubanos, a Uralita nos seus tempos. Uralita era unha empresa que teña un catálogo de pezas pequenas que te podías a xogar con elas e facías unhas construccións moi versátiles, é dicir, casi podría ser intencionalmente un método constructivo de participación popular sin presencia de arquitectos, malditos arquitectos. Que é arquitectura popular? Arquitectura de naturalidade, é dicir, de esforzo mínimo, de facer rendir ao máximo os materiales, co esforzo mínimo. O paisano que pode coller unha pedra e aprende a facer un muro de cachotaría, e aprende o dos seus pais, e o carpinteiro que corta o cerne, bum, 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 todo unha tradición que dices, casi naturalmente xurde, e de feito demostra o que vemos ali abaixo, os cabaceiros ou a arquitectura popular maravillosa que temos en todas, e falo en todos os pueblos de España, non solo na nosa que é extraordinaria, como igualmente podes escoller a andaluza ou a asturiana ou a de Guadix baixo terra, non? Pero que é moi atractivo, e tú, Luís, ben sabes os valores artesanales da creatividade que estamos sempre cismando con esa ensoñación. Sempre arrastras, por eso que los artistas hay que matarlos. Yo te digo empezando que por ti. No, el camino es otro, el camino de la revolución es otro. Total, que pasamos a inventores verdaderos, a Fisac, xa un protocolo de invención totalmente mental, non? Procedente de los huesos de Fisac, unhas vigas maravillosas, capaces que como cañas poder cubrir grandes luces, evacuar el agua e meter la luz cenital, impresionante. Que claro, aí aparece tamén a potente novedade de ter o amparo de unha industria. Aí estamos outra vez a falar do Barredo e do outro, me acordo como era, dos constructores que pudieron llevar a cabo los pensamientos de Fisac porque estaban ellos llevándolo a cabo y haciendo en conjunto y experimentando y probando con unos logros impresionantes que no están todas las piezas, fijaros qué bonitas, ¿no? Que a día de hoy no prosperó, por la normativa de protección de incendios, de revestimientos e demais, pero que foi unha invención soberana, veredelo nas cubertas. Pero claro, quero insistir de que a Fisac se lle ocorriu isto, pero enseguida tiña, porque tiña quen yo fixera. E aí voy a dar contigo, Daniel, alrededor de que como se traba la invención con la realización. É posible, este é un exemplo. E tú terás casos, o mellor, de que te cheguen con cousas que dís, isto non xo fan. Supoño que te chegará, porque terás que decirle porque cae, porque rompe, porque tal, non porque está pensado con el trasero, non con la mente, que tamén habrá. Quero decir de que o dominio de o xeto completo é un arte, que duda cabe, claro, unha artesanía. Claro, fixade, pois, que pezas inventaban este.
este boomerang precioso, fixaros. Logo, con postas, con figuras cubertas, sistemas constructivos inteiros. E, bueno, aquí ha aparecido recientemente el ubicuo, que está moi ben, a meu modo de ver, esta tenducha que inventou o Foster de cápsula de refugios de emergencia, ¿no? Es un poco deslumbrado, porque mira que non leva habido intentos de unidades celulares de emergencia. Claro, a emerxencia e a prefabricación parecían ir xuntas nas lecturas convencionales. Noso maestre estructural, Juan Rodríguez Valcarce, catedrático de estructuras, cando lle dábamos, iba a darlle o coñazo, acórdate, Daniel, que tardaron en facernos caso na escola tamén, Pois, eu dicía, joder, pero tío, nas estructuras tens que explicarles el post-tensado e el pretensado, tío, e lo prefabricado, joder, no? Eso solo para arquitectura de emergencia. Tío, carallo, entendido así, un pouco de eso normal, realmente, no? Entonces, claro, esa, gustame esta resposta reciente que da el supermonstruo. Con permiso, un momento, sí. Solamente. Aquí, por meter o dedo no ollo, porque debo moito tempo facendo exageracións na escola dicindo, con perdón, e Dios non lo queda, digo que Sisa está morto, hai momentos que resucita, pero, mentes tanto, de maneira automática, a súa man, que é mellor que a arquitectura que temos na cabeza, dibuixa sola. Hai momentos de esperte e dix, vou facer algo máis, vou facer arte, que decía a miña, non? Pero, claro, sempre, todo este artisticidade arquitectónica de Sisa chega un momentinho que, frente á potencia deste home, dice que estamos vendo aquí, non? Que sempre se lle denigra exceso de avión, non sei cuánto, high-tech, pero sin embargo é capaz de facer isto. Eu creo que isto, repetido por aí adiante, pode dar solucións en situacións de emergencia a toda velocidade. Ou non? Ti podo lo comentar, ti, Daniel, que te eso sabes máis. Sí, como... Perdón, De emergencia, non tanta emergencia, non? Me parece moi claro, pues... O vivenda básica, non? Vivenda básica, a súa rededora, pero me pareció sorprendente, non? Porque, claro, estás cansado de ver obras gigantescas, dos múltiples ateliers, torres que se retorcen, vidrios de espejos, Dubai, Qatar, unha cosa escandalosa e un derroche de nada que ver con los deseos y las urgencias, vaya. Esta parte podía se parecer a Jean Prouvé. Claro, es que un Jean Prouvé. Que levaba cosas. Es un Jean Prouvé, de alguna manera tal. El efecto Foster de Jean Prouvé o que lo alimentó. Claro, Prouvé es un gran jefe, joder, en ese sentido. Hay teso. ¿Por qué no? Claro, mirad aquí un invento, seguro. Este Prouvé, este é o Concello de Clichy, que é unha braza, está en mala foto, pero ten a virtude de ser estructura metálica, pero é dos anos 20, non sei de canto é isto, ou antes. Dos 20. Anos 20, a mansión del pueblo. Ten un forjado, aquí xa tiña os incluía no protocolo e unha estrutura metálica prefabricada en talleres cun piso que se desliza, que se move, que eso é moi pouco frecuente, a verdad. Vímolo, allí se ve tamén, pero bueno, é citalo, non? Outra obra que sí resume, en un modo de ver con claridade, o prefabismo utilizado hacia unha arquitectura hermosa, eficaz, equilibrada. É o St. Andrews de James Stirling, que tamén é un pioneiro extraordinario, aunque de bellos parece que todos nos amariconamos, non sei que pasa, parecen a facer curvas, porque o final de Stirling foi algo triste, non? De posmoderno. Pero esta obra é rotundísima. Claro, ten un pensamento, diz que prefabricar, repetir, módulo, capaz
de responder a solicitaciones diversas, confort, enlaces, circulaciones, atrapado por lo propio sistema de producción que incluye, como ben decía Daniel, no, escrito que me fixo por prefabricación, que en determinadas dimensións máximas das pezas prefabricadas ven sendo o sistema de transporte directamente. El falaba do puente Saturno e do ancho dos carros de bois ou dos camiños que nos determina de alguma maneira por ir e traer as cousas é decisivo para facelo. Ou outra obra mítica que está descansado de vela, que está moi antigua, isto xa dos anos 50, Montreal, Moses Safi, tamén a idea da célula, o módulo mínimo, que empeza a través de combinatorias diversas é capaz de crear unha paisaxe, unha textura de caspa que fixaros que non anda nada longe da beleza das favelas brasileiras, a construción de grandes edificacións compostas por elementos mínimos, ¿no? Que garantizan unha integración no conxunto que moito máis fácil que si tes un plano xigante. Que o problema destas cousas, por exemplo, é cando se estandariza ou se prefabrica o cálculo das estruturas, a comprobación das estruturas non se diseñan adecuadamente, porque esta realmente, inda que non se calculase, sino que facendo unha maqueta de pezas, de taquiños de madeira que xogaba con os tíos meus que tiñan, era carpinteiros, xogabas con isto, a falta de outras cousas, non quere dicir que fóramos nenos pobres, pero xogabas con estas cousas porque era unha cousa que chamaba máis a atención que non calquer xoguete normal, non? Entón, facendo unha maqueta e con pura diseño de equilibrio estático, xa dís, bueno, xa simplemente por estática pura, sin apoio, se aguanta, bueno, se os trabo mínimamente entre eles, e de encima cada unha destas caixas é máis ou menos rígida, xa vai para diante. Pero claro, tamén son as limitacións de quen quere calcular o tempo que leva, se lle interesa ou non, non? Sí. Ah, esta outra prefabricación, que dís, bueno, pues, pero claro, é tamén Norman Foster, que cando traballa ca estrutura evidenciada é un home este certero. Este estuve o verán pasado, é unha maravilla. Claro, chameite, acordaste, eu mandei un vídeo da China, e ti xa o sabías, xa sabías quen era, e quen estaba e quen o fixo. Entón, eu sabía de Foster, pero non sabía das outras cousas. Digo, me cago na leche. Cando te vou pillar? Veña, dale. Claro, hai un... Cando pensamos, por exemplo, en cousas así como esta, que o feito de prefabricarlas, de traballarlas no taller, garantizan como os teus paneles blancos, que xa fanse edificios que parecen terror de azúcar, dan ganas de comelo, xa casi, non? Pareceme excesivo, non? No sentido de cando contrapós con arquitecturas que pasan desa perfección. Penso no mestre en Corbusier, tú vas ver o cenite da habitación e aqueles encofrados son vastos como a morte. E xusto teñen unha expresividade brutal en base a esa vastez. Entón, dís, que para que podemos prefabricar se nos queda mellor, se encoframos mal? Bueno, é unha dialéctica a que plantexo, pero que tamén hai que ter cuidado de que non quede amariconada completamente a obra por exceso de perfección. Esta non queda nada, esta é un teito ben bonito, sí. E disfrutan aí os romanos de Narbovía, de Narbón, aí neles. Claro, e están as ruínas en un área de protección de tal, non? Creo que chegaches ao final. Pois hai algúnas máis, bueno. Non sei. Sí, teño aí algúnas máis. Non sei onde as teño. Bueno, non se pasaron. Bueno, é igual. O asunto está aí no aire. Tampouco... Ya hai que acabar. Bueno, pues a ver, que hable el interesado. Una voz para la y ya nos vamos a echar vale. Prefabricar, eu entendo que o simple feito de
facer un estudio co arquitecto, eu aquí vestu antes, eu sempre pido contactar co arquitecto no primeiro momento, no momento cero. Aí partimos, se vemos se veixo que hai viabilidade, se veixo que o promotor ten interés, son tres patas. Se unha das tres patas non ten ou vai ali de mala gana, cae na silla. Se é así, desarrollas o proxecto e aí así pode ter sentido industrializar e prefabricar unha peza única. As ventaxas que vas a ter ainda así van ser superiores que fedele en sí. Se xa hai requisitos técnicos, non é que quen unha luz de 20 metros, entón tú vas fazer vigas pretensadas ou postensadas ou que sei, porque unha losa tal vai ser imposible. Entón, quer dizer que hai dentro dese mundo que desde fora pode parecer, hai moitos matices que dependen do entorno socioeconómico, do entorno sociolaboral, do tamaño do mercado, do momento de se hai xente, se non hai, que é un tema excesivamente complexo, moito máis alá do propiamente arquitectónico, industrial, económico, é un tema. Digo, por este tema, abristeis tantos que xa non... xa os pechamos despois en outro momento. Si, xa vamos así. Unha cousa que andas ti arreglando na cabeza, moitas veces comentamos, é o tema de... Claro, ti produces unha unidades específicas para a construcción. O que teríamos que facer, unindo o país, estas cousas, é, ou áreas, facer o ready-made, todo completo. Ya. Entón, ir con carpinteiros, ir con outros elementos, non? Para que pudieras compensar o coste de uns aos outros. Non? E, sobre todo, desmitificar estas cousiñas de que está mal repetir e incluso está mal estas obsesiones da huella de carbono. Non? E con eso termino. Estou obsesionado que, e sempre poño o exemplo, non é que se pode hacer o hormigón porque non sei quanto o huella de carbono porque quita para o peso, bla, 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 bla. Bueno, está mal, porque se a queres amortizar ou queres rentabilizar ou queres repartilo en 5 ou 10 anos, claro que non está. Pero se poño o exemplo, se de caricatura polo pesado, o ponte da Alcántara de dos romanos, entón pon el himno no medio, durará lo que duren os anos, duren os tempos, leva 2000 anos, el himno hai Dios, tire, e sigue funcionando. Entón, que pasa? Que tamén pensar na preformismo, prefabricación, industrialización, ten que cambiar o chip. Con perdón, simplemente por chamar a atención, entre comillas, hai que ir matando un pouquinho a xisa, con perdón. E hai que ir pensando que o MIES e algúns outros máis promedios tiñan outra idea que che permitía vivir de calquer xeito. É dicir, a calidade do espacio, do baleiro. E o baleiro, como máis ou menos explicaba así, moi sinxelamente, pódelo poñer con calquer cousa. Desgraciadamente, determinadas arquitecturas só valen para eso. E teñen moito detalle específico, moita cousa que as fai irrentables. Non? Simplemente, a título de meter... eso, pullas. Con respecto. Vale.